qué situación te refieres? ¿Con su familia? ¿Feito de qué? Sí, non é un pouco o centro da historia é esa, que é unha persoa que está como un pouco desarraigada de todo, porque como que todos os ámbitos da súa vida van mal, non? É unha persoa que non é madura suficiente como para afrontarlo, sí, claro que sí, pode partir de aí. Parte un pouco disso, e parte outro pouco da necesidade que temos cando estamos no instituto de ser guais. Todos nos gustaría ser os máis guais, xa que sí. Que en realidad, cando nos facemos maiores, decatámonos de que... E os problemas da familia tamén importarían, non? Claro, sí. Porque a felicidade non era moita en ningún deles. Sí, decataste por iso tamén. Os murgios xúntanse nun grupo que acaban sendo un pouco como unha familia, porque en realidad non teñen outro apoio, donde non todos están así como un pouco descabezados, todos teñen un entorno familiar un pouco extraño. Creo que iso é o que lles dá a forza, porque é verdade que tamén que adoitamos facer moita forza cos nosos amigos, son como a nosa segunda familia, verdade? E claro, chegan a un punto que entre eles creen tanto na súa propia historia que pensan que iso é o correcto, que iso é o que está ben, porque o vínculo da amizade é moi forte. Os humanos somos seres sociais por natureza, non? Necesitamos sempre estar con máis xente. Vengo un pouco.